Puf, tedes unha cara de venres. Cando digades, Sí. Bueno, pois estamos, moi bo día e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa coa que imos pechar unha semana de traballo parlamentario na que, indudablemente, tivo unha especial relevancia a autoestrada da AP9. Para min, tengo que confesar, que foi unha honra representar ao Grupo Popular e ao Parlamento de Galicia o pasado martes no Congreso, nese debate para a toma en consideración da proposición de lei para a transferencia da AP9 á Comunidade Autónoma de Galicia, unha proposta que, como vostedes saben, saiu adiante co voto favorable de todos os grupos parlamentarios presentes na Cámara, a excepción dos votos en contra dos diputados de Vox, que demostraron unha vez máis cales son os motivos e circunstancias polos que os galegos non confían neles e repiten elección tras elección resultados insignificantes na comunidade galega. Pero quero tamén agradecer o apoio rotundo a esta proposición de lei da gran maioría dos deputados do Congreso, unha magnífica noticia para os galegos e para Galicia e que agardamos axude a axilizar a tramitación desta iniciativa e que, máis pronto que tarde, a AP9 poida ser xestionada dende Galicia. Pero permitídeme tamén que amose a miña desconfianza en que esta transferencia sexa unha realidade a curto prazo, tendo presente as declaracións realizadas polo propio ministro de Transportes, o señor Puente, cando asegurou que esta autoestrada é unha clara candidata a ser de titularidade estatal porque ofrece unha conexión transfronteiriza, unha afirmación rotundamente falsa, xa que, como é patente, a AP9 discorre íntegramente por territorio galego e remata antes de alcanzar a fronteira con Portugal. E tamén cuantificou o rescate da AP9 en 4.000 millóns de euros, 4.000 millóns crecentes a raíz das últimas declaracións, que creo que xa aumentaron a conta ata os 6.000, sen que sepamos se esas cifras que se están dando estes días teñan ningunha motivación, descoñecemos, polo tanto, de onde saen, como foron cuantificadas. Por este motivo, dende o Grupo Popular consideramos necesario que o Goberno Central elabore un estudio serio, minucioso, sobre o custo que suporía o rescate da AP9 co fin de valorar a posibilidade de asumir dende a Administración a xestión da autoestrada do mesmo xeito que o Goberno de Pedro Sánchez fixo coas, por exemplo, as radiais de Madrid. Pero a marxe de que a tramitación desta proposición de lei nas Cortes Xerais teña un final feliz e se proceda a transferencia da AP9 en Galicia, eu creo que é evidente que resulta indignante a incongruencia que están a amosar os socialistas galegos respecto a outra cuestión relacionada con esta autoestrada, que é a liberación das súas cuantiosas peaxes. Compre lembrar que estamos a falar dunha cuestión que os propios socialistas galegos, na boca do seu candidato á presidencia da Xunta e secretario xeral, anunciaron a bombo e prato durante a pasada campaña autonómica. Cito literalmente: vou garantir a gratuidade da AP9 e da AP53. Por qué? Porque co Estado hai que falar, hai que negociar e hai que ter influencia no Estado. O señor Besteiro dixit. Agora parece que non fala xa tan alto e tan contundentemente, senón máis ben, coa boca pequena, desta liberación de peaxes, e boa mostra disto, o tivemos esta semana en dous escenarios diferentes. En primeiro lugar, o pasado mércores, no pleno deste Parlamento, no que o señor Besteiro eludiu totalmente solicitar ao Goberno Central a gratuidade total da AP9 para non interferir nos obxectivos e intereses reais dos señores Sánchez e Puente. En segundo lugar, coa abstención, últimamente o Partido Socialista parece que lle gusta moito isto de poñerse de lado, no Congreso, no día de onte, a unha moción que pedía a supresión das peaxes e que saíu adiante co voto favorable, por certo, do grupo maioritario na Cámara Baixa, o Grupo Popular. E máis, chegaron a falar de teatro, de tomadura de pelo,
así calificaron o apoio do Grupo Popular a esta iniciativa parlamentaria cando, ao noso entender, o verdadeiramente lamentable é a súa fuxida de calquera compromiso firme sobre a gratuidade da AP9, pero que, ademais, dasa circunstancia de que esa mesma iniciativa parlamentaria, aprobada onte no Congreso, que respondía á literalidade que presentou o Grupo Parlamentario Popular en forma de emenda, literalmente era a mesma iniciativa que se aprobou no Parlamento galego o pasado mes de maio, co voto favorable dos deputados socialistas, pois, onde dixen digo, ahora digo Diego. Eu pediría, por favor, aos representantes socialistas en Galicia que se puxeran de acordo e que deixaran de marear dunha vez aos galegos, votando unha cousa en Galicia e outra diferente no Congreso sobre a gratuidade da AP9 no espacio de brevísimas semanas. Creo que non está ben este tratamento casi de parvos que lle dan aos galegos falando dun proceso para abaratar as peaxes, porque o que realmente nos importa a todos os usuarios de AP9 é circular de balde pola mesma e deixar de pagar unhas peaxes desorbitadas e por enriba de calqueras que se pagan nas autoestradas españolas, como comprometeron. En definitiva, nos confiamos nunha áxil tramitación da proposición de lei de traspaso da AP9 a Galicia e que o goberno do señor Sánchez pois asuma os compromisos anunciados polo seu candidato en Galicia durante a campaña electoral e, polo tanto, libere de peaxes esta autoestrada. Cumpran o prometido, porque o contrario sería unha nova fraude dos socialistas a Galicia. E aos galegos tamén, que xa estamos sufrindo as erráticas decisións do goberno de Pedro Sánchez noutras cuestións, por certo, que tamén afectan aos nosos petos e ao futuro económico e social da comunidade galega. E xa para rematar e dar paso ás preguntas que irades formular, informarmos que tamén imos registrar de conformidade asinado polos 4 grupos parlamentarios a solicitude para a creación dunha comisión non permanente especial de estudo sobre a posible modificación do himno, da letra do himno de Galicia. Para o Grupo Popular, sen dúbida, é importante que a constitución desta comisión este avaliada por todos os grupos parlamentarios por unanimidade de toda a Cámara, xa que estamos a falar da modificación dun dos nosos símbolos representativos. Pola nosa parte estamos abertos a estudiar a posibilidade de modificación da letra do noso himno, pero sempre que sexa dende esta unanimidade do Parlamento galego, sen enfrontamentos e contando, por suposto, coas aportacións de documentación, comparecencias de todas aquelas institucións, expertos, que teñan algo que dicir sobre esta cuestión e que resulten de interés da Cámara. A partir desta solicitude de creación da Comisión de Estudios sobre a posible modificación da letra do himno de Galicia, abrirase un prazo para a constitución da propia comisión, que intentaremos que sexa no menor prazo posible, dende logo a Constitución antes de que remate o actual período de sesións e, a continuación, procederase á aprobación das súas normas de funcionamento e do plan de traballo. Eu reitero, estamos a falar de introducir posibles cambios na letra do himno para o que debemos estar dispostos a estudar calquera evidencia científica que sirva de apoio e de axuda nesta cuestión para realizar unha análise pausada e reflexiva sobre a posible modificación e o que iso conlevaría. E tamén sería importante que exista un amplo consenso social, xa que estamos a falar dun símbolo que é patrimonio de todos os galegos e que nos representa a todos ante o mundo. Polo tanto, esperemos que sexamos quen de acadar consensos importantes antes de tomar unha decisión definitiva sobre esta cuestión. Pola miña parte, pois nada máis. Poñerme a vosa disposición para respostar calquera pregunta e darvos as gracias unha vez máis pola vosa presencia nesta rolda de prensa. Decirle ao señor Puente que eu non levo nada solto, pero en todo caso, en fin, o rigor amosado é francamente mellorable. Eu volvo a repetir, parece que a cantidade que custa o rescate da AP9 vaise incrementando según se incrementan os nervios do propio ministro ante as incongruencias nas que está incurrindo reiteradamente. En todo caso,
En todo caso, lle recordo ao ministro que quen fixo esa promesa, quen adquiriu ese compromiso de liberalizar a AP9 de peaxes foi o seu candidato. E, ademais, foi refrendado polo delegado do Goberno. E, ademais, non só por o último, senón por o anterior, que tamén era o seu candidato, que ao mesmo tempo tamén era o presidente da Comisión de Transporte e Mobilidade no Congreso dos Diputados. Polo tanto, me parece que hai que ser un pouquiño serio en certas cuestións e o que lle pedía ao señor Puentes é un mínimo de rigor. É un mínimo de rigor. Pero, vamos, creo que incremento no custe do rescate de 2.000 millóns no plazo dunha semana, en fin, supera as previsións máis negativas sobre a inflación que tiña o propio goberno. Así que, de verdade, rigor e que deixen de tomarlle o pelo os galegos. Perdón, quen é que non escoitei o principio? Sí. Bueno, nós nin descartamos, nin, vamos a ver, no sentido das enmendas, todo o que sexa mellorar o texto, parecenos ben. Todo o que sexa deturpar a proposta que se enviou desde Galicia, pois nos parece simplemente que non sería aceitado. En todo caso, eu volvo a repetir, nos enviamos ao Congreso dos Diputados un texto respaldado polo conxunto do Parlamento de Galicia. Volvo a repetir, podo entender que haxa matices, pero, en todo caso, eu creo recordar que o Grupo Popular na anterior tramitación que se fixo, as únicas enmendas que presentou foron precisamente para reconducir o texto á originalidade do que saiu de aquí. Claro, se nos introducen, digamos, cláusulas trampa durante a tramitación, pois evidentemente pediremos aos nosos compañeiros que presenten enmendas para salvagardar o espírito do texto que saiu de Galicia. Iso é o que pretendemos todos. E se algún pretende facer trampas durante a tramitación parlamentaria, pois teremos que usar todas as armas ao noso alcance para reconducir esa situación. Se hai acordo respecto ao texto que saiu de Galicia, pois creo que estaremos todos profundamente satisfeitos e non serán necesarias enmendas. Non, o PP non prexulga nada. O PP di que hai unha proposta para a gratuidade e, polo tanto, dado que, ademais, hai un procedemento sobre que non hai un pronunciamento definitivo por parte das autoridades europeas, é unha boa ocasión para replantexar isto e para estudiar os costes e para que, digamos, finalice esa llenca ministerial donde van, digamos, modificándose os custes según os intereses do propio ministro. Nos parece que España, evidentemente, o Goberno de España o que ten que facer é defender os intereses nacionais e, polo tanto, estará presentando as alegacións e recursos que correspondan alá e estaremos o que decidan as autoridades europeas. En todo caso, eu teño que recordar que toda a administración o que ten que facer é actuar de conformidade cos informes xurídicos que ten no momento en que toma as súas decisións e eses evidentemente avalaron no seu momento as decisións que se tomaron por aquel goberno. Así que non creo que haya nada que reprochalo e se evidentemente pois hai unha discrepancia con normativa europea, pois como corresponde nos axustaremos a ela e intentaremos facer as cousas o mellor posible como facemos sempre. Bueno, eu volvo a repetir, creo que non ten demasiado sentido. Estamos falando a día de hoxe dunha infraestructura de carácter estatal. Entonces, últimamente, o nacionalismo galego fai unha serie de propostas que resultan sorprendentes, que se asuman cos cuartos de todos os galegos os compromisos que as obrigas que ten que facer un goberno de España. É unha maneira de entender o nacionalismo e de defender os intereses dos galegos francamente singular, e que eu non sei se entenderán os seus votantes, pero, dende logo, estou convencido de que non o comparten a maioría dos galegos. Estamos falando dunha autoestrada de carácter estatal e, polo tanto, quen ten que asumir os compromisos de estudo sobre esa autoestrada, pois, evidentemente, é o Estado. A nosa postura xa a coñecen.
amosamos no pasado, cando, por exemplo, un goberno bipartito galego asumiu unha carga para instaurar un peaxe na sombra que non lle correspondía aos galegos, pois o primeiro que fixo o goberno do señor Feijóo, cando recuperamos a Xunta de Galicia, foi tomar unha decisión en sentido contrario, negociala e evitarlle a Galicia os 400 millóns de custos que tiñan este tipo de medidas un tanto estrafalarias, sinceramente. Eu lle pido ao señor Rego que, home, dende a discrepancia política que temos, polo menos nos poñamos de acordo en que cada un faga frente ás súas obrigas e que non intente que sexamos os galegos os que teñamos que asumir con cargo os nosos petos e con cargo ao orzamento autonómico as obrigas que lle corresponden ao goberno de España. En fin, se hai que explicar isto, a verdad que me sorprende moito o que está pasando últimamente no BNG. Algúna outra cuestión? Oye, pois moitas gracias pola amabilidade, como sempre. Miro vos na seguinte. Moitas gracias.